O Casino de Noia acolleu a presentación do Stendo Barbanza, que chega este ano á súa 11ª edición. Trátase dunha cita moi exixente a nivel deportivo que porá a proba a capacidade de superación dos participantes, que deberán completar os 100 km en 24 horas. O Stendo Barbanza é a proba reina, a proba máis importante, porque nós facemos probas de 25, de 50, pero esta é a única proba que temos de 100, é a proba máis importante, emblemática. E esta baixo o amparo da Liga Galega, da Federación Galega de Montaña. Nos estamos en colaboración en o que podamos, en o que queiran, o que necesiten, e tamén damos cobertura institucional a esta proba desde este punto de vista. O itinerario destaca pola súa beleza natural, recalando en puntos senlleiros dos 7 concellos polos que transcorre o percorrido. Vai partir de Noia, xa por segunda vez, é a 11ª edición. Bueno, nun principio, vamos a intentar seguir mantendo o mesmo estándar de calidade da proba. Intentaremos buscar camiños pois máis senxebres, máis de monte. En outro, se podemos, iremos polo litoral tamén para que a xente poda ver as playas, poda ver os concellos máis donde a zona máis turística da zona, porque é unha proba que ven xente de moitos sitios de España. O que queremos é a parte que veña a disfrutar do deporte, que podan traer a familia, que podan disfrutar do noso pobo, e ademais son unhas fechas que xa é casi entrando xa é no verán, pois nos pueblos xa hai festas en algúns pueblos, xa é época de playa, a parte de facer unha proba deportiva, o que queremos é que a xente disfrute da nosa zona, que a conoza, que yo diga máis xente. Incluirá 10 puntos de habituallamento, incluída a cea e o xantar final a base de mexillón de Galicia, empanada de xoubas de Rianxo, polvo, navallas e tenreira. Abarca todo o territorio, puntos de referencia, como indicaba, que creo que é unha maneira, aparte de transmitir toda a nosa riqueza natural e paisaxística, entonces eso para nós, políticamente falando, tamén é moi importante, e outros aspectos como poden ser incluso a nivel de gastronomía, porque creo que incluso nos habituallamentos e nas cenas promocionades os produtos que son aquí, non? Entón, sinceramente, eu creo que isto é perfecto. As inscricións xa se poden realizar a través da web itrekkers.org, aínda que se agarda unha participación similar á das pasadas edicións, limitada a 300 inscritos, a nova directiva agarda ampliar cada vez máis o número de persoas que se animen a competir no Stendo Barbanza.